O Servizo de Gardacostas de Galicia comisou no que vai de ano 7.600 kilos de polvo e 10.000 cacharros utilizados para a súa pesca ilegal. Son aparellos permitidos en Portugal pero prohibidos en Galicia, polo que a maioría dos comisos son na zona da Guarda e na ría de Vigo, onde traballan embarcacións lusas. O sector pide máis controis. Parade de tirar os cacharros. Este é o momento en que os gardacostas interceptan un barco da Guarda cos cacharros de polvo prohibidos. Foi unha das últimas intervencións, a tripulación tirou os aparellos pola borda e a embarcación foi precintada. Este ano aumentaron os meses de veda desta especie, foron 3, e tamén os controis desta práctica ilegal. O que se comprobou despois da veda de 3 meses é que a especie reaccionou ben a ese descanso. Entonces tamén, ao ver que as capturas foron importantes as primeiras semanas, seguramente tamén se incrementou a utilización destes aparatos e nós tamén incrementamos tamén o traballo sobre todo encamiñado á retirada destes artefactos ilegais. Os cacharros, unha arte de pesca prohibida en Galicia, cada vez máis utilizada de xeito ilegal e que ten moitos prexuízos para a continuidade da especie. Os polvos utilízana como refuxio. Utilizan sobre todo xuvenís, animais de 200, 400, 500 gramos que non acadan a talla mínima legal establecida, e tamén as femias para poñer a posta. A hora de levantar eses aparatos non discriminan en absoluto a capturas. Collen femias, utilizan de feito lexía para quitar a femia, porque a femia non quere deixar o refuxo porque ten a posta aí, e tamén retiran os xuvenís que tamén se acaban vendendo. O sector pide que se intensifiquen os controis polas perdas que supón para eles. As nazas de pesca legales, que cada naza custa entre 35 e 40 euros, a eles un tarro deses lle custa 1 euro. Esa diferencia. Nos temos aí 7 ou 8 mil euros tirados sin poder traballalos porque non pescamos. Na zona da Guarda e da ría de Vigo é onde tiveron lugar o 64% dos comisos de toda Galicia. A fronteira ao final no mar é máis ou menos invisible, eso facilita, digamos, que haxe certa perspicacia por parte dos barcos portugueses a hora de largar eses aparatos aquí, e tamén hai barcos galegos que os utilizan. Pode haber sancións económicas para os infractores e medidas cautelares como o precinto da embarcación. Patrón, non facer caso é peor,